A concelleira de Xuventude, Sonia Autón, non quixo perderse a clausura esta mañá na aula CEMIT de Vilagarcía do Tecnoverán, os campamentos urbanos centrados nas novas tecnoloxías. 20 mozos estiveron aprendendo durante esta semana, sobre todo, cuestións de programación informática, modelado e impresión 3D. A idea é que, ao final, a través de unha metodoloxía moi didáctica, moi divertida, pois estos rapaces que son, bueno, entre 15 e 18 anos, que o tema das tecnoloxías xa aprenden de forma moi rápida, se lle dan unhas cantas pautas e enseguida se poñen xa a facer as cousas, levan aquí esta semana pois vendo como se fai unha app, como funcionan as impresoras 3D, programación e demais, todo temas moi prácticos que no futuro as empresas van a demandar. O monitor do Obradoiro destacou precisamente a importancia das materias que se impartiron nestes obradoiros para facilitar a inserción laboral o día de mañá destes mozos. Realidade virtual, con fotografía e vídeo en 360, que logo isto está conectado con todo o tema de redes sociais, realidade aumentada, claro, aprender a programación básica, ali unha xente que non sabía, nunca tuvera contacto con temas de programación e esta semana aprenderon a programar un videoxogo, o día seguinte lle meteron man aos móviles e estuveron programando aplicacións para os seus propios móviles con Android, facilitar que a xente se incorpore a todo isto e vai haber personas que sí lle van a sacar partido a nivel laboral, xa non solamente porque fagan unha cosa NASA, non se trata diso, sino que todas as empresas que agora mesmo están en Vilagarcía, se sean industriales, de servicios e demais, nos próximos anos van a ter que facer moitísimos cambios e van a necesitar profesionais. Hoxe, como broche final, tocaba impresión 3D. Estamos facendo o noso logo do teu equipo, que, bueno, íbamos a facer un tigre, pero como non encontramos os requisitos para facelo, pois buscamos mediante Google así unha base e despois estuvimos reformando coa aplicación de Outshape. Estas sesións formativas do Tecnoverán correron a cargo de monitores da Asociación Socioeducativa e Cultural El Núcleo de Vilagarcía.